Recibimos 40147 solicitudes. Se tramitaron o 100%. Se pagaron a data de agora o 68,3% das axudas, é dicir máis de 27423 axudas, por un importe de 53,3 millóns de euros. O resto as pagaremos durante as primeiras semanas do mes de xaneiro. Foron rechazadas o 16%. Ven porque non están o corriente o pago a Seguridade Social, ven porque ponen unha conta corriente que non existe, en definitiva, por eh, elementos importantes, e o 15% do resto están en plazo de subsanación. Por tanto, digamos que estamos pagando todas as axudas que se tramitaron de forma correcta. O 16% lamentablemente non a vamos a poder pagar porque non están o corriente da Seguridade Social e outros requisitos básicos e o 15% están en período de subsanación. Por darlles un dato, na hostalería, que había unha liña especifica de 17 millóns de euros, pagamos xa o 76%. En autónomos pagamos o 68%, dos cuales 47% é para a hostalería autónomos. En microempresas pagamos o 62% dos cuales o 26% son microempresas do sector da hostalería. Por tanto, os 82 millóns de euros para autónomos e hostalería quedarán finalizados entre esta semana e a, os primeiros días do mes de xaneiro. Pensen que estas axudas acaban de sair de feito. O día 28, onte, ainda finalizaba o plazo de presentación de axudas nunca unha orde se pagou de forma máis rápida e de forma máis acelerada que esta orde da hostalería e dos autónomos afectados como consecuencia da COVID. Isto está pactado na mesa do diálogo social. Creo que se fixo un excelente traballo e hai persoas que quedaron moitísimas horas traballando pola tarde e pola noite para poder decir hoxe que prácticamente as 24 horas de finalizar o plazo de presentación, os 68% das axudas están pagadas, e a 100% nos primeiros días do mes de xaneiro.